Son un animal? Sí, son un animal. Vale. Teño patas? Teño así mans tamén, o sea, teño 4 patas. 4 patas. Teño orellas grandes? Chéjame ben. Ai, Dios mío, non sei. Son marrón. Son un gato? Non, os gatos teñen orellas pequenas. Son un can? Sí! Oh, adivinei! Oh, outra, a ver. E quen é este que está aquí? E Rodolfo non ten unha canción moi bonita? Sí que di así de: era Rodolfo un reno que tenía la nariz como... A ver, o de cantar levámoslo un pouco mal, O de cantar levámoslo un pouco mal, temos que ir cantando, A ver, que se nos parece isto no xogo dos obxectos? Un volante! Que máis? Unhas rodas! Que máis? A ver, entón, para os amigos era un reloxo. Para meus papás, son eles os que me van dar un agasallo. A ver... Vai ter unha irmá pequerrechiña, estou super contenta, claro. Pero bueno, igual sí que lles podo pedir unha máquina ou algo para que se poñan de acordo, porque sempre están que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no. Parece que están xogando os contrarios. Outro xogo máis. Este é o meu. Vale, atentos con este xogo. Consiste en que se eu digo que sí, vos tenes que decir no. Se eu digo que no, vos... ¿Entendés? Sí, no. Ay, qué bien, cómo me gusta. Venga, seguimos. A ver. Xa se me esquecía. Algo para miña tía. Para ela un micrófono, porque é cantante de orquesta e o seu rompeu. Gústame moito ir vela, sobre todo cando anima a festa, facendo eo. Ai, espera. Teño un micrófono aquí. Agora sí. Ai, que ben o facedes. Pero eu creo que o que máis lle gusta aos cantantes de orquesta é que a xente levante a man. Vamos, levantamos a man, todos. Botaste o desodorante. Carai, que divertido isto de ser cantante. Vou meter que meter eu tamén. A ver, seguimos. Xa acabou. Tom, creo que non me esquezo de ninguén, e se non, regálales o que máis desexen. Grazas por lerme. Espero que o espírito do Nadal faga a súa maxia, inda que sei que o mellor agasallo é poder pasar tempo con toda a xente que tanto me quere. Agora imos a escoller como é a casa do señor Pepe. Por exemplo, o tellado. Que color ten o tellado? Rojo? Sí? Venga, rojo. Perfecto. E agora, as flores como son? Azuis ou violetas? Violetas ou azuis? A ver, máis arriba violetas, máis arriba azuis. Gañaron as violetas. Non pasa nada, son moi bonitas igual. E agora, como estamos en Nadal, hai que decorar a casa do señor Pepe. Entón, que lle poñemos? Luces ou unha estrela xigante azul? Xa non pregunto pola estrela, non, xa poño luces. Luces! Aí, preparada a casa do señor Pepe. Aí. Engancho aquí e agora para aquí. Pois ainda me deu, sí. O que me rompeu aquí, ves? Por andar con algo aquí para lá. Xa un isto aquí e xa non mira de nada. Esta non me gusta, que este é verde, esta vai para a venta. Ala, esta sí que me gusta. Agora hai que poñer a cinta. Chamámelle cinta? Como lle chamades? Espumillón? É que cada persoa chamei dunha maneira diferente. Eu chamo-lhe cinta. Alguén máis lle chama cinta? Sí? Ai, xa non sei onde colocala. Se non, non se me vai ver isto. A ver, unha colocala. Ahora sí, Vale. Ai, sí, mira, voulle poñer estas bolitas. Ahora sí, isto xa de outra maneira. Aquí, mira, que queda pulsoso.
Bueno, creo que está, xa chega. Imos contar ata... Bueno, ata 5 non, 5 para baixo, vale? Todos xuntos. 5! 3! ¡Oh! A ver... Bueno, non quedou tan mal, Iso que parecía que iba ao revés. Bueno, quero escoitarvos ben forte. Pero aparte disso, ímola facer máis especial, porque unha proba así, solo tocando, nada. Temos que facer palmas, así. Veña, que soe forte, Todos xuntos. Moi ben, veña, eu vou tocar e vos dades palmas, vale? Atentos, hai que facelo, Atentos, que vamos. Ai, que me quedei enredada. Oline. Espera, palmas, a ver. Aí, así, para coger o ritmo, porque si non nos vamos. Atentos. No, home, no. Pero que é ese? Como fos da familia, pois entonces sabemos como vos portastes, que queredes, como sodes. Sabemos todo. O Nadal é máxico. É máxico o Nadal? Sí, claro. Gustache o Nadal? A min tamén. Explica brevemente que é o Nadal para ti. Para mí son luces, árbores... Que máis? A familia. Eso é moi importante, a familia. Que máis? Comida. Moita comida. Agasallos tamén. Vale, vou poñer todo iso. Agasallos, comida. Kiara? No. Kiara, ven que vamos a bailar. Vamos a mover o cu así. Espera, que se me quedou isto. Gastamos moita batería, Dios mío. Veña, imos alá. O que pasa é que vermella, non sei se iso é bo ou malo. Parabéns, Lolitas, conseguiches por fin o teu desexado certificado oficial de Nadal. Conseguido gracias a vosa axuda, senón non sería posible. A ver, agora toca traballar duro para que o Nadal teña toda a súa ilusión e a súa magia. Sabemos que co teu encanto lograrás todo o que te propoñas, ao igual que todos estes axudantes que tiveches. Eles tamén conseguirán todos os